15 anos de prisión pro presunto autor dun incendio de nivel 1 declarado en Ribeira no 2013 é o que pide a Fiscalía. O lume arrasou daquela máis de 180 hectáreas de monte arborado na zona da Carballa e Xarás. Que tal, saudos? Ademais da pena de cárcere, a Fiscalía solicita pro presunto autor dos feitos o pago dunha indemnización de 79.000 euros aos propietarios dos terreos afectados. En menos dun minuto ampliamos, antes imos cos titulares. Avanza a concentración parcelaria en Portas. Esta mañá entregáronse os títulos provisionais na zona de Briallos que benefician a máis de 600 veciños. Continúan as roturas de tubaxe en Vilagarcía. A última tivo lugar na avenida de Cambados, á altura de Vilaboa. Os xubilados de Rianxo seguen á espera da execución da sentenza que os obrigue a abandonar o local da confraría. Néganse a marchar e piden diálogo entre as partes. Noia Histórica celebrará esta vindeira fin de semana a Feira do Comercio. Na iniciativa tomarán parte uns 24 establecementos. A Pobrado Caramiñal acollerá este vindeiro sábado a primeira bandeira de bateis. A proba reunirá a 14 clubs da Liga Territorial Norte. Viámolo comezo, a Fiscalía pide 15 anos de prisión pro presunto autor dun incendio de nivel 1 declarado en Ribeira no 2013. O lume arrasou daquela máis de 180 hectáreas de monte arborado na zona da Carballa e Xarás, obrigando a cortar a autovía do Barbanza e afectando as inmediacións do polígono industrial e do Hospital Comarcal. As investigacións posteriores tiveron como resultado en maio de 2014 a detención de Jesús Emilio Fernández Villaverde, un cazador da zona que adoitaba colaborar con Protección Civil na extinción de incendios como voluntario. Ademais da pena de cárcere, a Fiscalía solicita pro presunto autor dos feitos o pago dunha indemnización de 79.000 euros aos propietarios dos terreos afectados. Tamén solicita o pago á Xunta dunha contía de 85.000 euros polos gastos derivados do operativo de extinción do incendio. Atendan agora esta seguinte noticia. Unha muller deu positivo en alcohol e drogas cando conducía o vehículo no que ia o seu fillo de 2 anos. A Garda Civil está a investigala pola vía penal e que esta veciña de Cambados é reincidente no delito contra a seguridade viaria. Hai tan só 2 meses foi interceptada o volante sen carné que lle fora retirado por falta de puntos. Os feitos tamén foron trasladados á Fiscalía de Menores por se proceder á toma de medidas cautelares ou a protección do menor. Máis cousas, avanza a concentración parcelaria no Concello de Portas. Esta mañá entregáronse os títulos provisionais na zona de Briallos que benefician a máis de 600 veciños. Das máis de 3.100 parcelas pasaránse a 900. A concentración parcelaria de Briallos comeza a ver a luz ao final do túnel. Os máis de 600 veciños afectados recibiron hoxe en Portas os títulos provisionais dos seus novos terreos. Estamos lle dando un golpiño máis á parcelaria, concentración parcelaria. É verdade que personalmente estou moi contento de que se lle dea un golpe máis. Estamos entregando as fichas provisionales das parcelas, que, bueno, por ahora son provisionales, pero os veciños pois están moi contentos de ver que isto lle vai pa diante e que lle queda menos, vaya. A superficie parcelaria é de máis de 300 hectáreas e estaba dividida en 3.123 leiras que pasarán a ser alrededor de 900. Todos os veciños desta parroquia tiñamos moitas fincas na parroquia, entonces esas fincas estánse agrupando. Por exemplo, eu que debía de ter 5 ou 6, ou a miña familia, ou 10, non sei, e, bueno, pois agora quedarán nos 3. Entonces van a ser parcelas máis grandes. A concentración parcelaria en Portas leva máis de 20 anos reclamándose e para o alcalde a solución chega tarde dende o punto de vista empresarial. Eu son dos que digo que a concentración parcelaria como tal xa chega tarde desde o punto de vista empresarial para traballar a terra. Pero sempre, de todas maneiras, é máis fácil xuntalas, porque eu algunha vez que fun á feira de Silleda vin aqueles tratores que levaban 10 arados diante, outros 10 detrás. Eu quedei asustado, eu teño fincas que non entra ningún trator pequeno, que lle ten que pisar a do veciño. Entonces, desde o punto de vista para traballalas, é infinitamente máis rentable, non cabe duda. A veciñanza terá agora un mes para revisar as súas parcelas e presentar as alegacións que consideran oportunas.
E continúan as roturas de tubaxes en Vilagarcía. A última tivo lugar na avenida de Cambados, a altura de Vilaboa. A media de avarías por ano supera as 150 na última década. As avarías das tubaxes de Vilagarcía non ceden. A última rotura tivo lugar na avenida de Cambados, a altura de Vilaboa. O concelleiro de Medio Ambiente declarou que as obras que se están a realizar en Dr. Tourón provocan cambios de presión que afectan a outras zonas. Pode influir noutras zonas, non podemos esquecer que non é só a Dr. Tourón a que é moi bella. O que si me trasladan, creo que empezaron onte xa a abrir as catas, posiblemente hoxe se este pasando algún tramo de tubería novo. É unha arteria principal, ese tramo de Dr. Tourón, é como si, digamos, a arteria principal que sale do corazón, que si ten problemas esa arteria, genera problemas en todo o servicio. Lino Mouriño explicou que os cambios de presión aos que teñen que facer fronte estas tubaxes fan que unha vez renovadas a presión afecte a outra canalización máis vella. O encargado, digamos, de obra de Espina, que leva xa 20 e pico anos na empresa, me trasladaba, ahora seguramente empece a romper no tramo que está sin cambiar en Rúa Alta da Lomba. Tal cual, a semana seguinte empezou a romper ali, porque, son puntos, son as tuberías máis vellas, e unha vez que melloras ou subsanas, digamos, o problema desa vella, pasa a seguinte, digamos. A pesar de que o goberno local xa cambiou 1,5 km de tubaxes, aínda non é suficiente. Admiten que por agora non hai presuposto de abondo para asumilo, pero recalcan o seu labor ao longo desta legislatura. Pois non podemos asumilo de golpe con o orzamento municipal, pero si algo se caracterizou este equipo de goberno foi de non poñer excusas e tratar de buscar fondos ata onde non chegaba o orzamento do Concello de Vilagarcía, así que trataremos de seguir facendo nos próximos anos e buscando fondos para conseguir esa renovación de todas as tripas da nosa cidade. O alcalde asegura que os seguintes orzamentos municipais deben ter unha parte para renovar todas as redes de abastecemento de auga e saneamento. Pois en Vilagarcía seguimos porque o orzamento da cidade segue en punto morto. O alcalde asegura que xa teñen o traballo interno feito, pero que as negociacións cos outros grupos serán complicadas debido á proximidade das eleccións. Se está en conversas con algunhas formacións, intentando ultimar as datas para sentarnos, cos números na man, ultimando tamén as cuestións de persoal, sabendo que non vai a ser sinxelo a diferencia de outros anos. Digo que foras outros anos sinxelo, pero este é especialmente difícil porque estamos en un período bastante convulso para a política, con dúas eleccións a volta da esquina. O Auditorio do Esteiro en Vilanova poderá estar rematado no vindeiro mes de xuño, cando menos estes son os cálculos do rexedor da vila. A obra viuse unha vez máis comprometida despois de que a empresa encargada dos traballos tivera que realizar un expediente de regulación de emprego. Ante estas dificultades foi a propia compañía que buscou outra que puidera avanzar na remodelación. Tan pronto tuvieron el problema, vinieron aquí y dijeron no podemos seguir con la obra. Se pusieron ellos, que la ley se lo daba, en contacto con otra empresa, le cedieron el contrato y evitaron problemas, tener que volver a contratar o causarnos problemas a nosotros. Se perdieron 15 días, un mes, no va a estar en mayo, va a estar en junio, podría ser mucho peor si hay que volver a licitarla, ¿no? Ellos lo cedieron y lo arreglaron por las buenas, no son de estos de que quebró y me desentiendo de todo, se han portado verdaderamente como buenos profesionales con otra empresa. A firma encargada na actualidade de seguir cos traballos de reforma da Casa da Cultura do Esteiro é a mesma que está a remodelar a piscina de Cambados. De rematarse no mes de xuño, como prevé o Concello, a obra finalizará 4 anos despois do seu inicio. Nun principio estaba previsto que o Auditorio Vilanovés estivera listo antes do comezo do 2016. A presenza dunha liña de media tensión no entorno obrigou a paralizar as obras durante varios meses. Despois o conflito entre a Deputación de Pontevedra e a primeira empresa encargada dos traballos volveu poñer trabas o avance da reforma. Os xubilados de Rianxo seguen á espera da execución da sentenza que os obriga a abandonar o local que empregan como a sede nos baixos da confraría. Eles néganse e piden unha solución entre as partes para poder seguir empregando ese mesmo espazo. Eu chamolle maltratados, aos maiores de Rianxo, maltratados, que andan con nós a patadas, fan o que queren de nós. Con resignación, os xubilados de Rianxo agardan o seu desafizamento do local, nos baixos da confraría.
As previsións pasaban porque se executaría esta semana, despois da vista celebrada en Santiago, aínda que polo de agora non o saben con certeza. Citaron-nos o día 11 de 3 de 2019, ás 9:20 ali, meteron unha serie de gastos, que non temos cartas para iso, tuvemos que levantar un ata notarial, porque din que temos unha cafetería, tuvo que vir un notario, fotógrafo, quitou fotos aquí non existe nada, tuvemos que leválas, resulta que non fixeron nin puñetero caso, a señora Suesa foi o que dixo, isto é de abril de 2017, hai que ejecutar, esta semana fuera, hasta logo, non deixou nin abrir a boca. Eso, eu non lle chamo xusticia, chamo-lle ditadores. Van alá 2 anos dende que se iniciara este proceso, sen que polo de agora se lle dera unha alternativa. Marchar polo momento hasta que veñan votar non marchamos. Porque además non temos por onde ir onde vamos. O señor alcalde non nos recolle. Nadie. Chamín a este da Xunta, a Ildefonso de la Campo Montenegro, nin puñetero caso. Desde que entrou el de director general dos maiores, a chamalo todos os días, nin puñetero caso. A súa postura segue a ser a mesma. Néganse a abandonar o local que levan empregando dende sempre, polo que piden diálogo e unha negociación entre todas as partes implicadas que permita un acordo satisfactorio. Solución, eu dixo sempre, nunha mesa destas cuadradas ou redondas, sentarse, Portos, Cofradía e nós. E falar do tema, que eles dixían que lle botaban a culpa que aquí é unha cafetería que ti tiñen que pasar a cota á cofradía deses famosos 9.000 euros. A cofradía dixía, se lle sacan esa cuota, que eles non teñen problema ningún en darnos o local de por vida. Entón, de quen é culpa é nos. A alternativa que lle dá o Concello é instalarse nas dependencias do Liceo, un espazo acondicionado como centro social. Pero esta idea non satisfai aos maiores, que seguen a ver como a mellor opción o seu local de sempre. O BNG de Boiro levará ao vindeiro pleno unha solicitude para que o goberno local realice a mellora e o mantemento do entorno e do peirao de Chouza, no Saltiño. Entre outras cuestións, os nacionalistas apuntan á necesidade de acometer neste espazo situado a carón do tanque de Tormentas, no Saltiño, unha serie de actuacións de cara a mellorar a actual imaxe da zona. A falla de limpeza e a proliferación de malezas son algúns dos aspectos denunciados polo BNG. Isto xa vedes que ten unhas vistas privilexiadas, en un entorno privilexiado, e o que consideramos é que, xa que ten que soportar o tanque de Tormentas, pois que estea máis coidado, que se faga un continuo mantemento e limpeza da zona, xa vedes como está todo, con silvas, os bancos sin pintar, papeleras rotas, todo sin limpar, e entón un pouquiño isto que pedimos na moción. Tamén puntualmente, debido ao tanque de Tormentas se producen aquí focos de mosquitos e o Concello é o que debería pois facer un control deses focos para que se evitar que se convirtan nunha praga, sobre todo no verán. E recordar tamén que na época estival isto é moi concurrido, aquí van moita xente e entón é un motivo máis pois para que este entorno este nunhas condicións axeitadas. Pedimos tamén que o oco que queda entre a caseta do tanque de Tormentas e o muro da vivenda colindante pois que sexa tapiado, porque, bueno, algunhas persoas van a facer aí algunha cousa que non debe e iso tamén provoca malos olores e que contribúe a que isto non estea coidado. Dende o BNG tamén demandan a rehabilitación do antigo peirao de Chouza, na actualidade nun estado de deterioro avanzado. Pedimos tamén na moción pois que o Concello de Boiro inste a Costas a que arranxe dunha vez por todas pois o muelle de Chouza, porque é un emblema da nosa cultura mariñeira e pensamos que é interesante coidalo e que este nunhas condicións adecuadas. Recordar tamén que este muelle moi usado no verán por rapaces que veñen aquí a bañarse e nas condicións en que está pois tamén é moi perigoso. Non é a primeira vez que os nacionalistas levan esta solicitude ao Concello, mais polo de agora as súas demandas non foron tidas en conta. A instalación dun guindastre de grandes dimensións para acometer as obras do Museo do Mar de Noia, actualmente en execución, obrigaron esta mañá o corte do tráfico no malecón de Cadarso entre as 8 e as 2 do mediodía. A policía local veuse obrigada a realizar un dispositivo de seguridade que provocou a primeiras horas algún que outro equívoco pros condutores. O tráfico da zona foi desviado a través das rúas Escultor Ferreiro e Porta da Vila, que tivo habilitado o dobre sentido de circulación. Si se permitiu o acceso dos vehículos dos comerciantes da Praza de Abastos e arredores para tratar de paliar no posible as molestias causadas.
Vilagarcía saiu á rúa contra a violencia machista. Dúcias de persoas concentráronse na Praza de Galicia para rexeitar o crime machista de Valga, no que o pasado domingo un veciño da localidade disparaba e mataba a súa muller para despois suicidarse. No manifesto reclamouse que se recoñeza que esta lacra social deriva da profunda desigualdade entre homes e mulleres, polo que require de solucións rotundas e de recursos para leválas adiante. A concentración Vilagarcía foi convocada pola Asociación Feminista O Soño de Lilith e nela participaron representantes de todos os grupos políticos da corporación. Á mesma hora, Cambados acolle outra movilización contra este crime machista na Praza da Naiciña. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista. O 016 é un número de balde e que non deixa pegada na factura telefónica. Agora seguimos con máis actualidade. Noia Histórica celebrará esta vindeira fin de semana a súa Feira do Comercio. Na iniciativa, que chega este ano a súa 14ª edición, tomarán parte uns 24 establecementos que instalarán os seus expositores no pabillón municipal Agustín Mourís. Os clientes poderán optar a interesantes descontos para a liquidación dos artigos de tempada. Por 14º ano consecutivo, Noia Histórica organiza a Feira do Comercio. Este venres, ás 5 da tarde, abrirá as súas portas no pabillón municipal Agustín Mourís, con un total de 24 establecementos participantes, un número lixeiramente superior ao de anteriores edicións. O esquema deste ano pois é prácticamente idéntico ao dos últimos anos anteriores, non? Donde sí que hubo un cambio de distribución que pareceu que melloraba considerablemente a visibilidade da feira, digamos, de cara ao público. Entón se mantén esa estructura como dunha plaza central, e este ano incrementanse un poquinho os expositores respecto do ano pasado, habendo 24 expositores, como sempre de distintos sectores, ainda que principalmente moda calzado, pero hai outros sectores. E, bueno, pois nada, co afán de que a xente veña a participar. Coa iniciativa comercial colabora tamén o Concello, que ve nela unha boa fórmula para a dinamización do comercio local. Estas iniciativas deste tipo que intentan promover un pouco a dinamización do noso comercio sempre son positivas e sempre son esperadas, e esperamos que sexan produtivas para os nosos comerciantes. E todas as iniciativas que se fagan sempre son benvidas, porque en estos momentos tan complicados, convulsos, por decirlo de alguma maneira, pois todo o que se faga benvido sexa, e esperamos que teña moito seguimento tanto polos veciños como polos veciños da contorna. A feira manterase durante toda a fin de semana aberta, cun horario ininterrompido. O sábado de 10:30 da mañá a 9:30 da noite e o domingo de 10:30 ata as 9. Este ano contarase tamén con servizo de cafetería e unha ludoteca infantil, con obradoiros e hinchables para os máis pequenos. Dende a patronal local agardan contar co mesmo éxito de público e de vendas de edicións anteriores. A Tropa Verde seguirá un ano máis en Vilagarcía. Os bons resultados da xestión residual fan que o Concello renove un ano máis coa empresa responsable deste servizo. O proxecto céntrase este ano na educación ambiental nos centros escolares. O Concello de Vilagarcía segue apostando por mellorar a xestión dos residuos e renova un ano máis con teimas de desenvolvemento. En común lanzaron o proxecto Tropa Verde, co que, segundo o concelleiro de Medio Ambiente, se conseguiron uns datos moi positivos de reciclaxe. Con este plan, buscase implicar a cidadanía na responsabilidade de separar os residuos. Este é un programa, ademais, que vemos que consigue implicar, digamos, a cidadanía en conxunto, porque isto, no tema da gestión dos residuos e no tema medioambiental, a clave é facer un traballo colaborativo en equipo, donde empecemos a facelo ben desde as nosas vivendas, desde as nosas casas, e despois o resto das empresas, gestores correspondientes o gestionen, non? Aposta claramente por unha reducción e unha loita contra o uso do plástico, que ahora mesmo, obrigación por parte de todas as directivas normativas, tanto estatais como autonómicas. Tropa Verde xa supera os 600 usuarios. Para alcanzar este éxito, leváronse a cabo diferentes accións nas rúas, como a de dar agasallos en diferentes festas ou eventos deportivos. Tamén se gañaron seguidores regalando cheques no punto limpo, para logo poder trocar con diferentes premios ou recompensas, e sorteando entradas en espectáculos dende o Concello. Este ano continuarase con estas accións, pero centrándose na educación ambiental cos máis mozos. Este ano centrarnos un poquinho na educación ambiental, e de aquí ven facer as charlas nos colexios de Vilagarcía, non? Puxemos o nombre de Aprende coa Tropa Verde, bueno, podería ser calquer outro. Aprende coa Tropa Verde é, sobre todo, facer un especial fincapé no cuidado da natureza e
cousa e causa de todos, non? Que todos temos que estar implicados, implicar os nenos, os máis cativos, é base de asegurarnos, digamos, un futuro no que todos podamos estar implicados. As charlas dividiránse en varias partes. Darase a coñecer que é a tropa verde e a importancia da reciclaxe, pero sobre todo farase fincapé na importancia da prevención dos residuos. A primeira charla terá lugar o vindeiro día 15 no Centro de Educación Especial de Vilagarcía. O Concello de Lousame saca a licitación ás obras de sustitución da cuberta do Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra por un orzamento base de preto dos 93.000 euros. As empresas interesadas en participar no procedemento de licitación teñen ata o 1 de abril para presentar as súas ofertas. O Teatro Elma da Pobra do Caramiñal acollerá este próximo venres un espectáculo titulado Sueño Infantil. Será ás 7 da tarde, con entrada de balde. Trátase dun show infantil diferente onde se mestura a música, o baile, o humor e os xogos. A actividade está organizada pola Concellería de Cultura. A Pobra do Caramiñal acollerá este vindeiro sábado a primeira bandeira Concello da Pobra de bateis para categorías masculina e feminina. A proba reunirá a 14 clubs da Liga Territorial Norte. A cita presentada no Concello da Pobra terá lugar este próximo sábado. A regata, a primeira bandeira de bateis Concello da Pobra do Caramiñal para categorías masculina e feminina, arrancará ás 4 da tarde, na enseada do Porto Comercial da localidade. Contarase coa participación de 14 clubs da Liga Territorial Norte, as provincias da Coruña e Lugo, con aproximadamente 100 tripulacións sumando todas as categorías en competición. Esperamos a asistencia polo que ven sendo normal nas últimas regatas de 14 clubs que pondrán a competir entre 90 e 100 tripulacións nas diferentes categorías, 5 masculinas e 5 femininas. Ao mellor xúntense máis equipos, xa que as categorías absolutas esperan as últimas regatas da Liga para entrar en competición, porque están preparando un pouco máis concienzudamente a traíña, non? Dende o Concello Pobrense aplauden este tipo de probas, coas que colaboran de moi bo grao. E agradecemos ao Club de Remo pois esa disposición que ten a organizar tantas regatas no noso Concello. É un club exemplar nese sentido e tamén moitos outros, pero nese é verdad que é increíble a capacidade que teñen de organizar sempre dunha forma exemplar. A verdade, co que se ve a veces por aí en outros campos de regata, pois hai que decir que o noso club o fai perfectamente. A da Pobra é a 9ª regata da tempada e sirve de preparación ás diferentes tripulacións de cara aos campeonatos importantes a disputar a partir do mes de abril. Os clubs vencedores das dúas bandeiras sairán da suma de puntos conseguidos polas diferentes categorías, segundo o criterio establecido pola organización. Que van ser dúas bandeiras a falta de unha, porque normalmente só se fai unha. Nós propusemos ao Concello pois facer unha bandeira porque, bueno, a parte das medallas que se dan aos 3 primeiros de cada categoría, pois é bonito que todo un club, pois o que teña máis participantes en cada categoría, o que teña pois os mellores equipos, pois ten a posibilidade de levarse esa bandeira. Pero desta vez foi unha das únicas veces en Galicia que se fixo, bueno, xa se ten feito, pero normalmente só se fai unha en xeral, pero esta vez vamos a diferenciar os xéneros, a categoría masculina e femenina, así que 2 clubs, ou un, pero seguramente sean 2, poderán levarse pois unha bandeira cada un. E o golf volve a estar incluído no programa do Concello de Cambados para conmemorar o Día da Muller. Desta volta, a Concellería de Igualdade e o Club Chan do Fento do campo de golf de Meis terán forma o torneo Friends Cup Feminina, un campeonato por parellas que se celebrará este vindeiro sábado e que xa ten as prazas esgotadas. O golf volve poñer a nota deportiva a programación de Cambados polo Día Internacional da Muller. Este ano o Concello repite complicidade co Club Chan do Fento do campo de golf de Meis. Neste caso deron forma ao torneo Friends Cup Feminina. É un torneo que se vai a levar a cabo por parellas, nas que vai a participar pois un experto ou unha experta xunto con unha aficionada ao deporte do golf.
e así pois poder disfrutar pois de unha actividade que ata o de agora pois é moi pouco coñecida e moi pouco visible no noso concello. En total participarán 30 xogadores de golf. 15 son mulleres de Cambados en experiencia neste deporte, outros 15 son expertos e expertas con licenza. A acollida da proposta foi todo un éxito e xa non hai prazas dispoñibles. Ha tenido una gran acogida por parte de las mujeres de Cambados. Tenemos el cupo cubierto, no tenemos ya plazas, es decir, ya los que entren ahora tendrá que ser por estricta recomendación, es decir, no hai plazas. A cita será este sábado ás 10 da mañá. Os que se inscriban agora pasarán a listaxe de agarda por se quedar algunha vacante de cara ao día do torneo. Ademais, o domingo 17 o campo de golf de Meis acollerá outro campeonato, o segundo torneo da Camelia e un concurso exposición. O modelo Pontevedra darse a coñecer tamén en Dinamarca. Facemos unha pausa para a publicidade e de contado ampliamos xa no tempo do Pontevedra ás 10.